Os sete cabritos. Había unha vez 7 cabritos que vivían coa súa mamá nunha cabana no medio do bosque. Mamá sempre os avisaba de que xogasen cerca da casa, pois se viña o lobo. Un día, mamá cabra tivo que sair e deixalo só. Pero antes de marchar, díxolle: non lle abras a porta a ninguén, que pode andar por aí o lobo. O lobo feroz que estaba espreitando agardou a que mamá cabra estivese longe e foi petar a porta. Preguntaron os cabritos. Son mamá, dixo o lobo. Abrile que vos traio un regalillo. Ao escoitar aquela voz, os cabritos asustaronse moito. Non é esa nosa mamá. Mamá ten unha voz fina, e ti será nunca. Vaite, que ti és o lobo. O lobo, furioso, foi ao galiñeiro e empezou a comer ovos para aclarar a voz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e así ata unha ducia. Despois volveu a casa dos cabritos. Preguntaron os cabritos. Son mamá, dixo o lobo coa voz fina. Abride, que veño cargada. Os cabritos estaban a piques de abrir, pero o máis pequeno dixo: non me parece a voz de mamá. Bota a pata por debaixo da porta. O lobo asomou a pata e os cabritos, ao ver aquel pezuño peludo e negro como o carbón, mortos de medo, berraron: non é esa nosa mamá. Mamá ten as patas blancas. Vai, que ti és o lobo. O lobo, moi enfadado, foi ao muiño e meteu unha pata nun saco de fariña. Despois volveu a casa dos cabritos. Quen é? Preguntaron os cabritos. Son mamá, dixo o lobo. Abride, que xa estou de volta. Aquela voz parecía de mamá cabra, pero para asegurarse dixeron: bota pata por debaixo da porta. O lobo asomou a pata branca e os cabritos, dando pinches de alegría, abriron a porta e... Atopáronse cos afilados dentes do lobo feroz. A presa correron a agacharse, un debaixo da mesa, outro detrás do armario, outro dentro do forno. Pero o lobo foi nos pillando un por un e engulindos enteiros. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ao máis pequeniño non pudo comelo porque se metera na caixa da feroz. O lobo, ben farto, marchou dormir a beira do río. Pouco despois, mamá cabra chegou a casa. Ao ver a porta aberta e todo o patas arriba, asustouse e empezou a buscar os fillos por todos os recunchos. Por fin atopou o máis pequeno, que lle contou o que pasara. Mamá cabra colleu unha peça de costura, unha agulla, un carrete de fío e unhas tesoiras, e marchou co pequeniño en busca do lobo. Cando estaban chegando ao río, sentiron os ronquidos do lobo. Moi amodiño, mamá cabra abriu a barriga coas tesoiras e un por un foron saindo enteriños, todos os cabritos. O lobo era tan larpeiro que os tragara sen mastigar. Mamá cabra púxose toda contenta e, entre todos, encheronlle a barriga de pedra. Despois, enfiou a agulla e coseu o lobo con moito cuidado. Cando rematou, foronse agachar detrás dunha árbore. Ao pouco, o lobo despertou, estirouse bocexando e dixo: vai Vicenta, estou morto de sede. Achegouse ao río para beber e, como o bandullo lle pesaba tanto, caeu a auga e foi polo río abaixo. Mamá cabra e os 7 cabritos volveron a casa cantando e gritando. E colorín colorado, este conto Está rematado!